La siguiente intervención de esta jornada abordará el control de descargar y nos acompaña para hablar de ello el inspector de pesca, don Mauro Fachal. Mauro, te toca. Buenos días a todos. Soy Mauro Fachal, inspector de pesca en Pontevedra, aínda que tamén desenvolvemos inspeccións pois, en todo o litoral galego e tamén español, non? Principalmente no Cantábrico noroeste. Vou facer unha pequena presentación rápida porque aparte vamos con pouco tempo e temos un pouco de fame, imagino. Así que nada sobre o control da descarga. Nos, os inspectores, somos os que lle poñemos cara e nome e corpo o esquema que explicou Ignacio. Ao final vémonos todos os días nos portos e somos a cara do reglamento de control ao fin e ao cabo. A ver se funciona aquí o chirimbolo. Aí estamos. Nada, vou a falar do control de descargas e deciden organizalo un pouco pois facendo epígrafes ou apartados do que facemos os inspectores antes, durante e despois do desembarque, non é? Aí temos un pouquiño o resumo que vamos ir tocando así punto por punto de forma relativamente rápida. Ben, antes da inspección, os inspectores facemos un control de seguimento. Como dixo antes Alberto, unha das partes principais do reglamento de control pois é o seguimento da flota, non? Que se realiza a través do AIS, do sistema de localización de buques, das caixas azuis, que, bueno, os inspectores, pois, como vos a veces comunicades tamén coa caixa azul, nos tamén, para comprobar pois, o posicionamento do buque, se está funcionando ben ou mal, e tamén o AIS. Aí temos unha imaxe que é unha captura dun visor que conxuga tanto as posicións UVMS como as do AIS, así que podes ver que, bueno, para ben ou para mal temos un control da flota bastante exhaustivo, entón vemos lances, posicións, fondos, de todo, non? Entradas, saídas de porto, etc. Ademais disto, unha cousa importante pois, é cruzar os datos das posicións co do diario, non? Pois, se este barco está en porto e tal, non declara, pois algo ocurre, non? Entón, estamos bastante en riba. Outro dos puntos que facemos antes do desembarque pois, é as notificacións previas, non? Que falamos antes e houve algunha pregunta. Como norma xeral, o cerco non tedes problema cas notificacións porque non pescades especies sometidas, pero nos casos das 10 toneladas sí, que está regulada por esa orde ministerial, ademais de regulada polo dos artigos dos 70 e pico 80 do reglamento de desarrollo de control, e respondendo á pregunta que ti decías antes respecto á marxe, está regulada principalmente polo reglamento de desarrollo e establece un plazo de 4 horas, así que o plazo de 2,5 xa é unha modificación do plazo de 4 horas que establece o reglamento de desarrollo. Así que supoño que facendo unha solicitude polos cauces tal, poderíase volver a reducir, porque está establecido ou contemplado que se poidan reducir os plazos de notificación. Vale, estas notificacións previas de máis de 10 toneladas, bueno, para as especies que lle afectan o cerco, o xurelo e a cabala, non? Porque lirios e arenques, pois non os pescades. Importante que se teñen que realizar nos portos designados, e os portos designados teñen horas e días de funcionamento. Entón, se vas a un porto fora das horas de traballo, na provincia da Coruña creo que abren toda a noite, pero en Vigo, por exemplo, son bastante estrictos co tema dos horarios, entón a hora de realizar a notificación previa, pois pode dar problemas, así que hai que estar ao loro diso. 2,5 horas vía DEA, se non se ten DEA, pois por correo electrónico. Ao mesmo tempo, se un barco dun terceiro país, de outro estado membro, pois tamén ten que facelo por correo electrónico. Bueno, aí saliuse do cuadriño. O máis importante desta notificación que hai que ter unha autorización expresa da subdirección para poder realizar o desembarque. Respondendo a outra pregunta túa, non estou seguro, pero creo que a literalidade desa orde non fai referencia que a previa é para o desembarque, non para o acceso ao porto. Creo que é a literalidade. Despois é a aplicación que fagamos nós e que che digan no DEA, etc. Pero a literalidade, se non recordo mal, falando de memoria, fala de desembarque. Eso son cousas que son sempre preguntas boas para a subdirección ou para a secretaría, porque aprendemos todos, non? E tamén nos aclaranos o noso traballo. E a vos, lóxicamente. A autorización non é válida se hai cambio de data, se hai cambio de porto, se as capturas, porque na clasificación aparecen máis caixas ou tal, superan o 10%, se se produce un retraso de máis dunha hora ou calqueira tipo de adianto a hora de entrada, non? Porque estas notificacións están pensadas para que o
os inspectores teñan coñecemento de que van a ocurrir estas descargas e podan estar atentos a poder ir ao porto. Neste caso, hai que realizar unha notificación previa nova e agardar as 2 horas e media, que moitas veces é un inconveniente grande para vos, porque claro, estar esperando fora, se fai un día como onte, é un problema para todos. Se se produce unha modificación diferente destas, pois habería que facer unha nova comunicación, pero o prazo seguiría sendo de 2 horas e media, non habería que volver a agardar. E ben, por último, isto xa é unha cousa máis que facemos nosos inspectores para organizarnos un pouco antes das inspeccións e tal, que verificamos as cuotas a través dunha aplicación que temos. Bueno, eso é un consumo de cuota do ano pasado, que saquei aí unha captura, pero bueno, para que vexades que temos unha gran cantidade de datos accesibles, ¿no? para organizar o traballo. Xa pasamos directamente ao desembarque. Como sabedes, o primeiro que vamos pois é solicitar a documentación normalmente, miramos as licencias, que, bueno, lín outro día de casualidade pois a lei nova, e está ben porque xa establece que non é necesaria levar a bordo a licencia, que na lei de 2001, de hai 22 anos, tiña unha cousa que era un pouco anticuada, que era ter a licencia a bordo, cando xa se levan varios anos emitindo de forma electrónica. Ademais, nós temos acceso ás autorizacións. Teño visto infraccións por non ter unha licencia a bordo cando xa estaban emitidas pola administración e tiñamos acceso nos. Entón, bueno, xa non é necesario tela a bordo. Ademais, en determinados casos, pois fai falta ter a autorización especial de pesca, que pode ser como cando se pesca en augas de Portugal ou en augas de Francia, por dentro ou por fora. Bueno, para velas que xa as coñecedes bastante ben. Despois, isto é unha recomendación, que é un plano de bodegas, que está establecido aí nese artigo do Reglamento de Desarrollo, que para os buques de máis de igual ou 17 metros hai que ter un plano de bodegas donde exprese, non? Ou donde especifique os accesos ás bodegas e a capacidade en metros cúbicos. Simplemente por se algunha vez vos lo pide algún inspector, que saibades que non está pedindo cousas que se invente, non? Despois o despacho de Capitanía Marítima, que o solemos solicitar, pois no caso dos cupos que poda haber do xurelo, da xarda ou da anchoa, que haxa cupos, pois saber cantos tripulantes hai a bordo para ter coñecemento de se estades cumplindo o cupo ou non. O Permex no caso de que o teñades, e a alternancia de artes nos barcos máis pequenos, que non son a maioría. Despois vamos ao DEA, que xa explicou a miña compañeira Noemí desde Madrid. Nada, comprobamos as mensaxes, poño aquí as mensaxes tipo dunha marea tipo, non? Que son as típicas, a saída, entrada, saída de porto, entrada na zona, actividade de pesca, pois, bueno, isto creo que xa non dá moitos problemas, non? Todos os patróns os cubren bastante ben. Poñer as mallas, as dimensións, o número de lances, as capturas por encima de 50 kilos, que ao final é o máis importante. Importante señalar que cando non hai capturas tamén hai que enviar a operación de pesca, poñer os descartes que se fagan como anotación separada, e as capturas baixo talla igualmente, como unha anotación separada. Nada, saída de zona, o fin da actividade de pesca, a PNO, no caso de que sexa necesaria, que só é para as descargas de máis de 10 toneladas, no caso dos barcos do cerco, e o regreso a porto. Despois vamos á frecuencia, cando hai que enviálos. Antes de sair hai que abrir marea, penso que todo o mundo fai, non suele haber problemas, salvo que estén facendo algunha jaimitada ou algunha cousa rara, todo o mundo fai un envío antes de sair de porto, non? Despois, unha vez ao día, antes das 24 UTC, normalmente o cerco pois traballades o día, entón non soedes facer mareas de 2 días, pero bueno, cando ides en ruta a Anchoa ou País Vasco, pois hai que mandar un mensaxe cada día, aínda que non teña capturas. Iso é importante, porque pois hai que mandalo, é unha tontería non facelo. Ao finalizar a última operación de pesca e antes da entrada a porto. Recordar, os inspectores temos un montón de datos e verificamos, comprobamos, chequeamos a caixa azul coa AIS e co DEA. Entón, se vemos que xa o barco está en porto e ten, bueno, todos o sabemos, non? Deixas as capturas e tes o dedo no ratón, hostia, aparece un inspector, envío. Bueno, pois iso non se pode facer, hai que telo antes de entrar a porto. Despois o que está definido onde empeza o porto e onde non, bueno, aí xa son cousas de
Administración Marítima, que eu, sinceramente, non teño moito coñecemento, pero bueno, máis ou menos todos podemos saber o que é estar no porto ou estar fora do porto, por sentido común. Despois dunha inspección, que hai que facer o envío das mensaxes que haxa registradas, e despois de finalizar a última operación. Recordar que estas dúas, que, bueno, xa é a forma de traballo habitual, non? Tanto a última operación como antes da entrada, como a entrada a porto, podense remitir na mesma mensaxe, sempre que se cumpla co prazo ese de 1 hora, pero, bueno, no caso do cerco, pois, como sempre podedes estar coa sonda encendida, pois a última operación de pesca non se sabe exactamente cando é, entón envíanse xuntas de xeito de forma xeral. Podense realizar correccións ata a última operación e antes da entrada. É importante pechar a marea antes cando se entra a porto. Cantas veces vemos barcos, hostia, que fun a deixar a non sei quen, fun deixar un tripulante, pero despois viña a botar aquí. Fun a Cangas e deixei o tripulante e logo iba a botar a Vigo. Bueno, pois ese deixar o tripulante ou entrar en porto acaba a marea. Hai que pechala e salir con capturas retenidas. Iso é importante porque, claro, moitas veces ocorre, a ver, despois, home, sempre podes entender a área, no caso de Vigo, non? Eu falo de Vigo porque traballo ali na ría de Vigo bastante, pero sempre podes entender que é a área portuaria, que é todo un... Pero visto desde fora, no? Desde o punto de vista dun inspector, un barco que entra nun porto, che di que deixa un home ou que vai a coller víveres ou o que sexa, e despois che ven na mesma marea, ti xa non sabe. No momento que chega a porto xa sospeitas, porque dis, ostras, entrou, non mandou, e despois viu pa aquí. Entón, bueno, hai que pechala sempre. Hai que mediar sempre un regreso e pechar a marea e abrir unha nova coas cantidades retidas a bordo. Vale, pois non hai problema. Pechase a marea e ábrese unha nova con capturas retidas a bordo. E xa está. Máis que nada porque levanta suspicacias, non? Ver un barco entrando en porto, aínda que sexa por unha cousa natural, e logo entrar noutro sin pechar a marea e tal, sempre dis que pensas que puido pasar algo. Despois o punto máis importante do desembarque en sí, non? Que a comprobar a conformidade das capturas, o pesarse no momento de desembarque, pois o máis importante. Hai aí o reglamento de control establece que os Estados membros poderán autorizar uns plans de muestreo para o pesaxe despois do transporte, pero España non ten ningún aprobado. Entón, se desembarcase en Camariñas, pois tens que pesar en Camariñas. Daí a importancia de desembarcar nas horas nas que estean abertas as lonxas, etc. Esos xa son outros problemas das que eu xa non me vou meter en eses berenjenais. Nada, pesar a totalidade ou o plan de muestreo. De forma xeral fais o plan de muestreo, pero é a potestade do armador ou do capitán ou representante se quere pesar a totalidade da captura. No caso de que as caixas escollidas non che dean demais, pois sempre se pode recurrir a pesar a totalidade. O marxe de tolerancia por especie, o básico, a regla número 1 das descargas e as pelexas entre inspectores e capitáns. Comprobar o etiquetado, que xa é máis unha responsabilidade dos establecementos, non autorizados para a venda e para o desembarque. E por último, as tallas mínimas establecidas tanto no reglamento 1241, que sustituiu o 850, como no Real Decreto de tallas mínimas, que xa ten unha chea de anos. Aí están as tallas, bueno, como sabedes, sempre a partir destas tallas, estos son a referencia básica e despois nos distintas resolucións ou campañas, pois pode haber diferencias. Recordar que hai un 10% do peso vivo total de sardiña, anchoa e xurelo e cabala que se pode desembarcar por debaixo de talla. Bueno, quedou todo descuadrado. E estas medicións do peixe baixo talla realizarase sobre muestras que se tomen os inspectores durante a inspección. Continuamos coa conformidade, pois a lista de especies autorizadas, que, bueno, isto non ten máis importancia porque normalmente todas se capturan sempre as especies que están permitidas. Nese reglamento, que era o antigo plan de xestión, que está derogado parcialmente, pero xustamente este anexo pois non está, sigue en vigor, non? Que non
lle vexo moito sentido que se fixera unha norma sustituindo casi todo e quedara un anexo por aí colgado. Nada, aparte destas aparecen outras, estas son as principais, e principalmente, aínda que, bueno, vos non soides ir a el ou tal, pero, bueno, non se poden pescar nin bonitos, nin atúns vermellos, imaginade que calla un bonito. Esta é unha desas situacións que nin o podes descartar nin o podes desembarcar. Son estas situacións, para min, de limbo legal ou de infracción ou infracción. A pregunta só ten unha resposta. Por último, falando da conformidade das capturas, facer un repaso así as campañas que están abertas. Da cabala xa non falo porque non fai falta apertura, está aberta todo o ano, tanto para o cerco como para o arrastre. A da 8C aberta por esa resolución que abriu 1 de marzo este mes ata o 30 de novembro con carácter xeral, non? Salvo que por consumos de cuotas, etc., se peche antes. Bueno, unha captura accesoria inferior ao 5% cando estea pechada e os topes, que seguramente xa os coñezades bastante mellor que a min, porque vos os tedes que cumplir 8.000 kilos por buque día para os de 120 ou 12 ou máis tripulantes, 400 este mes. A semana que ven xa aumentan a 10 e 8. Unha cuestión controvertida desta resolución establece unha talla mínima máis restrictiva que a que está establecida no reglamento. O reglamento fala de, no que vimos antes, falaba de 90 pezas o kilo. Aquí falache de 60, é dicir, teñen que ser máis grandes. E, ademais, non establece un centímetros. Entón, é complicado, tanto para a inspección como para vos, saber cando cumples cos 60 o 10% de talla inferior, de capturas de talla inferior á mínima, como se calcula, porque se só se pode calcular por pezas. Entón, bueno, non é unha contradición realmente. Expuxen hai contradición, pero non é unha norma máis restrictiva que o que establece ese reglamento, que establece 12 centímetros ou 90. Creo que vai haber unha aclaración por parte da subdirección, porque de algúns inspectores, sobre todo do norte, que xa empezaron eles co bocarte, fixeron preguntas, oye, como abordamos esta situación das 60 pezas? Solo valen en pezas, hai talla, hai tamaño, en centímetros para comprobalo. Son estas cosas que a veces quedan colgadas aí porque en pesca se redactan moitas normas e con prazos, e a veces seguramente fose un error ou alguén que cando escribiu non estaba tendo en conta o tema dos centímetros ou a súa aplicación práctica. En canto a sardiña, abriu esta semana, o luns, en principio tamén aberta do 20 de marzo ao 30 de novembro, pero en función do consumo das cuotas. Os topes, aí os temos, e tamén, as cuotas que son por compra ao Golfo de Cádiz non están suxeitas a estes topes, é dicir, corresponde a cada embarcación xestionar a súa cuota que compre do xeito que el queira. Eso está escrito así, non é así. E, ademais, tamén establece unha talla mínima máis restrictiva, en certa forma, porque o permitir solamente dentro dese cupo os 400 kilos entre 11 e 15, cando a talla é 11, está establecendo unha talla mínima máis restrictiva que a establecida polo reglamento comunitario ou polo Real Decreto. E, vale, aí tiña que cando a pesquería está pechada hai un 15% de captura accesoria que está definido no plan de xestión da sardiña ibérica e as súas modificacións, un 15%, pero bueno, agora mesmo está aberta, así que non hai problema. Canto ao xurelo non é unha campaña propiamente, xa que está aberto, pero bueno, establecense as cuotas e as posibilidades de pesca individuais nesa resolución, e o que xa sabedes vos máis que a min, que está pechada na 8C e non se pode facer captura dirixida. Entón, agora, o que falaba antes un pouco das resolucións e que hai prisa por escribilas e ademais que a pesca ten unhas particularidades moi definidas que non sempre se fai todo perfecto, non? Entón, que se considera captura accesoria? Pois, desde a miña experiencia, o meu punto de vista e por outras pesquerías, eu consideraría unha captura accesoria o que sexa o porcentaxe máis elevado, o maior porcentaxe dunha marea, dunha captura. Pois, se teño xurelo, sardiña e cabala nunha mesma marea, pois se o xurelo é o que comprende o maior porcentaxe,
ese para min é a dirixida. É dicir, se teño 40-30-30, pois o que é 40% é a captura dirixida. Pero non está establecido, eso como entendo eu por outras pesquerías e outras frotas. Entón, queda aí, porque tamén se pode... Nas outras resolucións vimos que había unha captura accesoria de 15% ou unha captura accesoria de 5%. Neste caso non está establecido. Entón, vas a quedar aí un pouco ao sentido común e o parecer do inspector, neste caso. Recordar que sempre... Claro, pero estas son cousas que son boas facer preguntas a administración, non? Oye, que se considera unha captura dirixida? Ou sea, claro, unha captura dirixida ou un accesorio. E recordar que, bueno, se vemos que hai un lance no 8 que é todo xurelo, pois sempre se pode abrir o cerco e facer o slipping. Adiós moi buenas. E por último, esta resolución igual o sabedes vos mellor que a min. Non sei se fixo a cerca a solicitude a Xunta de deixar de aplicala, pero eu creo que non, así que debería seguir en vigor, aínda que os 700 kilos, 750 por tripulante día, xa na 8C xa non pode ser, salvo que pode ser, todo dependendo da composición das capturas. Sí. En ningún momento pode ser 7.500 claro, porque kilos. xa non cumplirías co cupo da anchoa ou da... Pero isto é que me refiro, que cando empezas a xuntar resolucións e normas en pesca, empezas a facer un puzzle que non hai nada imposible, non? Podes conseguir cumplir os 700 por kilo, 750 por kilo e home, máis as 10 toneladas dun lado, máis... No, único que metas cabalón e a ver se te coge dentro del barco, Bueno, pero... E a ver se te coge dentro del barco. Bueno, que esta únicamente opoño que sigue, que era unha norma de cupos de acerca, me imagino que para manter o precio no mercado e que de extensión e que sigue vixente hasta onde eu sei. A norma esta, a resolución esta de extensión dos cupos da cerga, se non hai resolución en contrario que a derogue, creo que tiña unha permanencia de 10 meses. É o que está escrito, desde novembro, pois 10 meses en diante. Nada, despois conformidade das artes, aínda que nas inspeccións en porto non é unha cuestión prioritaria, poñer simplemente aí as características técnicas, non, que están establecidas na regulación. Pero nada, isto non é un traballo do día a día nas inspeccións en porto, ten máis en relevancia facelo nas inspeccións no mar. E por último, os controis ou as comprobacións que facemos despois do desembarque, pois tamén volvemos á declaración de desembarque, que ten que ter esta información. Recordar que en peso de produto, aínda que o cerco descarga todo en vivo, en presentación enteiro, pode establecer o porto de desembarque 24 horas para o seu envío en formato electrónico e 48 en papel. Como norma xeral non soe haber moitos problemas cos envíos das declaracións de desembarque. Tamén comprobamos a nota de venda que debe ter o código de identificación único e toda esa información que xa se escapa da pantalla, de tanta que é responsabilidade do establecemento autorizado. Tamén, no caso de que non se vendan as capturas e que sexan almacenadas, declaración de recollida. Isto moitas veces cando facemos colaboracións, pois agora na campaña da cabala cos gardacostas, pois imos a distintos frigoríficos ou almacéns e comprobamos declaracións de recollida, etc. Prácticamente a mesma información que a nota de venda. Moitas gracias e as cuestións de debate que realmente eu creo que é o máis interesante do tema, pero por sorte Ignacio resolveu moitas delas. Xa levou todas as preguntas importantes. Gracias, Mauro. Nada. Preguntas? Amaya. Sí. O tema é Mételle por streaming. os do... Unha preguntiña sobre as tallas mínimas. Sí. Sobre a do chincho. Sí. Tamén pode pasar de 12 centímetros para baixo o 10% na talla mínima. Porque A ver, se falara que cando... Boa pregunta. Cando a primeiro era 12 centímetros, despois Europa dixo 15,
sea, son Despois, 15. Realmente a cando talla se son pu- 15. Claro, Podes levar 12 hasta o 5% da cuota española. claro, por eso, daí ven a Entón, pregunta, pero se dixera que non podía baixar ningún de 12 centímetros. claro, así, é que, o sea, podería ou- baixar o 10% de 15. Aí está a pregunta. Por eso dixera, de 12 non pode baixar ningún. Pode, o 10%. De 12 pode baixar o Claro, 10%. porque tes que ter a talla mínima, olvidarse do 12%, dos 12 centímetros, a talla mínima é 15. Despois hai esa pequena excepción que é de 12 ata unha parte da cuota española. Xa. Pero a talla é 15, entón, Sí. por debaixo de 15, ti podes levar o 10% de capturas. Xa. Sexan de 8 ou de 13. Xa. Ajá. Vale, moi ben. ¿Alguna pregunta más? Hola, Mauro. Gracias polas túas aclaracións, son moi ilustrativas. Son Manuel da Cerga. Queríache facer unhas preguntas, é dicir, desde a pesca non vemos, non se ve nunca mal a existencia de control e inspección. Non estamos opostos a ela. Si temos claro que, por exemplo, no noso sector, no cerco, en zonas como, por exemplo, a Lonxa da Coruña, onde desembarcamos a menudo en Vigo, nunha noite pódense nos dar 3 inspeccións a vez de 3 corpos distintos. Un é gardacostas, outro é o mapa e outro é Garda Civil. E a autoridade portuaria como queira verificar os pesos. En Vigo, Porto de Vigo, por exemplo, tamén a Policía Portuaria. Entre elas, vemos que hai diferentes criterios sobre o mismo problema, ou chegamos a detectar distintos criterios sobre o mesmo problema, e distinta valoración do que pode ser a inspección en sí, o levar a cabo a inspección. Tamén vemos que non todas as inspeccións teñen a súa notificación ou o seu registro, non a súa notificación, o seu registro en DEA. DEA ten un punto ou unha zona do programa onde se registran as inspeccións que se levan a cabo e existen despois as actas electrónicas, tanto positivas como negativas. Por lo tanto, non podemos ter un control do esforzo inspector que se fai na flota, xa que non todos registran a súa actividade en DEA. E gustaríame que nos deras un pouquiño a túa opinión do tema. Xa sei que un punto escabroso, pero gustaríame que nos deras a túa opinión do tema. Eso por unha pregunta. No outro lado, xa o comentou antes Juan Carlos Corrasco, director da Lonxa da Coruña, e tamén o contestou parte Ignacio, nos todos os días temos barcos que descargan nun porto donde non hai pesaje, fan plan de muestreo a determinadas caixas en función do que marca o reglamento, emiten unha guía de transporte, tarda 2 horas e medio peixe en chegar a Lonxa, a Lonxa volvese a pesar, como decía Juan Carlos, e volvemos a vender aire. E os clientes, polo tanto, rebótanse. Hai unha solución ou hai unha forma ou unha maneira de poder encaixar isto na normativa actual? Gracias. Vale, primeiro, respecto ás inspeccións, non? Ao rexistro das inspeccións. Bueno, eu son un peón neste chollo, así que son dos de abaixo. Supoño que solicitando polo portal de transparencia as distintas administracións ou as inspeccións que un ten, pois igual ten datos por aí despois. En canto ao rexistro no DEA das inspeccións, hasta onde eu sei son os inspectores de pesca do Ministerio temos acceso para registrar a inspección no DEA. Creo que a Guardia Civil nin gardacostas non teñen acceso porque non teñen usuario contraseña para registrala no DEA do barco. Entón, hasta aí, eso é o que podo responder eu. Non sei se Ignacio seguramente teña outro enfoque ou máis coñecementos ou máis posibilidades de aportar máis información. A outra pregunta, bueno, primeiro, desembarcar nun porto no que a lonxa está pechada e non é establecemento autorizado para pescar, eso xa sabemos o que o sea, para pesar xa sabemos o que significa. Claro, por iso poñía eu que hai que ir aos portos onde estén abertos, ou se non avisar ou ter un acordo co porto no que a lonxa está aberta. Entón, porque se ti faz, ainda que o fagas coa mellor vontade do mundo, e peses o peixe, e fagas un muestreo e cumplas con todo, non o estás facendo no establecemento autorizado. Entón, é unha presunta infracción por non pesar nun establecemento autorizado nun porto. Ainda que despois elaboras a guía e aínda que imagina que o faz de boa vontade e che dá o peso ben.
pero que xa incumpliche no momento desde que a lonxa estaba cerrada. A lonxa ou o establecemento onde se pese. Entón, bueno, pois son eses portos que xa non teñen tanto uso, non, como había antes, e Galicia, por desgracia, xa ten un montón de portos con unha gran capacidade para portos bons, como pode ser Cariño, pero que xa casi non teñen actividade pesqueira, por exemplo, non, ou teñen pouca. Como se pode encaixar iso na normativa? Hai un encaixe que é facer o pesaxe despois do transporte. Eso está establecido na normativa, que os Estados membros poden autorizar plans de control para o pesaxe despois do transporte. Pero iso é unha cuestión máis elevada que non son eu nin para aprobalo, nin para facer a solicitude, nin nada. Sei que iso pódese facer. E despois, claro, sempre que haxa un plan de muestreo, é unha estadística. Si despois, se é un viaxe corto, non pasa nada, pero un viaxe como de antes de Irlanda, a merma do peixe pode ser relevante, significativa, non? Entón, si, o de auga que hai, si, a de auga que vai perdendo o peixe, porque, claro, metelo na caixa e botarlle o xeo e tal e cual, o peixe vai aplastando e vai perdendo auga, si. Pero iso é un problema un pouco sin solución, como quen di. Yo tengo una pregunta. Sí. Respecto a lo que decía antes Manolo, lo de anotar las infracciones en el DEA. Nosotros pertenecemos a un OPP, ya sé que es problema nuestro llevar el control de la gente que infringe. Yo pongo la mano que el 99% de los nuestros son legales, pero en la viña del Señor hay de todo y en esta casa también. Entonces nos encontramos con un problema y es cuando queremos llevar un control, ¿no? Nosotros controlamos los topes que tenemos viendo los DEAs, ¿no? Que Manolo tiene acceso y se ven, vale. Pero nos encontramos con que no tenemos anotadas las infracciones que cometen. No hay manera, y nosotros no podemos pedirlas. Y eso es un impedimento para el funcionamiento nuestro interno de la OPP. As infraccións ou as inspeccións? Las inspecciones. Inspecciones, lo que... Claro, es que as infraccións xa non sei hasta que punto, o sea, no DEA xa non aparecen. Ya, porque pero non se registran. se vos facedes unha inspección, ¿no? E chegades a un barco, e o barco ten que traer 100 kilos, e trae 150, nós non temos acceso a que iso foi así. Non hai maneira de estar anotado nunha parte. Eso impide o normal funcionamento dun OPP, neste caso. Porque ti non podes... Xa, pois iso ao mellor era unha pregunta para a compañeira que traballaba no DEA, si se pode incorporar algo diso. Así que, claro, eu desde aquí non o sei, pero realmente coñeceron... Eu podo consultalo, pero é unha consulta que fago eu dentro do noso sistema das... Pois sei, pois filtrar por flota... Igual é hilar moi fino, pero o realmente interesante en todas estas cousas, xa que estamos falando de control e de prevención, é que se ti chegas a un barco e detectas que en vez de 100 hai 150, que aparece reflexado en algún sitio. Non solamente na carta que se lle vai mandar... Non solo na acta de inspección, nin... Exactamente, que aparece reflexado Claro, en que pasa que a acta de inspección ao final é un documento que solo é do inspector, o sea, da administración e do... Por iso. La problemática que estás planteando genera problemas. Genera problemas porque, en definitiva, lo que están haciendo los inspectores es levantar una presunta infracción que después está sujeta a un expediente sancionador y una verificación de lo que se ha constatado ahí. Si colocamos o si se sitúa eso ya en el DEA, lo estaríamos dando por definitivo, cuando la situación no es definitiva hasta que no hay una sanción firme. Pues eso nos genera problemas y por eso. No sé cómo podríamos arbitrar, dado vuestro interés en ese tipo de acciones. Verificáis que efectivamente se ha levantado un acta, que puede ser un acta con infracción o sin infracción, porque tenemos que levantar actas, tienen que levantar actas de toda operación que se realiza ante un buque. Si hay presunta infracción, es presunta infracción. Detectan un tema, se observa, y de ahí después puede haber una sanción o no. Porque se considera que en un momento determinado ha superado 20 kilos y no hay procedimiento sancionador. El interés que podáis tener en ese tema, pues, deberíais materializarlo un poco más concretamente, a ver hasta dónde podemos llegar, no ya en el DEA, sino igual en forma paralela, en su caso. Sí, igual tiene por qué ser en el DEA. A lo mejor sí, entra delicado, sí. El armador puede decir, bueno, yo hasta que no tengo una sanción firme, de momento no tengo nada. Claro.
Igual... pero todos sabemos que estas cosas pasan. Es decir, que tú vas al mar, tienes un lance, solo puedes anotar 9.000 kilos de lo que sea, y anotaste 20.000 o 10.000. Esto pasa. Y nosotros nos encontramos atados dentro de un OPP, nos encontramos Claro, atados. pero eso igual... Él te acaba de hacer un agujero en la cuota, ¿no? Ese barco te acaba de hacer un agujero en la cuota de todos. Y tú no tienes manera de hacer nada contra él. Eso igual tedes que facer unha solicitude á subdirección ou algo así, un nome da OPP, que solicitades os datos dos vosos afiliados, non sei, pero eso... Igual es un procedimiento interno de la OPP. Claro. En cuanto a los estatutos... Poñelo nos estatutos, na reglamentación da OPP, tedesme que proporcionar... Nos estatutos temos. O problema é como ti demostras que iso pasou. Ti non podes demostrar o que pasou, porque non estás ali para miralo. Ou vos centralizar o envío das actas de inspección que vos envíen todas, ou algo así, os propios asociados. Pero iso é voluntad. Claro, pero se os propios asociados non teñen esa voluntad... Tiñese varias cousas aquí. Tiñese varias cousas. Eu simplemente quería por a incidencia, que superades que isto existía, que pasaba. É dicir, que non é algo que se soñe con el, isto pasa. Non ten por que ser ninguna infracción. Se o tío ten un cupo de, xa non sei, o de 8.000 kilos, pero vos poñedes un de 6, porque queredes regular o mercado por medio das capturas, e o tío pesca 10, ou 800, cumple, pero os 2.000 e pico que lle fixo furado a cerca... Cumple de cara a administración, pero non de cara adentro. Por eso xa é unha cousa que non é da administración. Non. Hasta certo punto, non? Eu non estou dicindo que sea vos, estou dicindo que nós non temos armas para limitalo. É o que estou dicindo. Non que sea problema vos. Para que os problema noso. Vosos asociados consuman máis cupo do que teñen... É que non está consumindo o cupo dele, está consumindo o cupo do conxunto. Sí, porque é unha xestión conxunta. Exactamente. Sí, sí. Bueno, eu vou ao muelle ás 3 da mañán, peso o peixe, fago pouco máis. Chego hasta aí. Hai alguna pregunta máis? Hola, ¿qué tal? Juan Carlos de La Lonja La Coruña. Primero voy a dar unos datos. Nosotros como Lonja pues hacemos un control de las inspecciones que se realizan tanto en La Lonja como de productos que nos llegan en transporte, en camión, de inspecciones que se realizan en otros puertos. Incluyen pues, del Ministerio de Agricultura y Pesca, de la Guardia Civil y de la Xunta. Este año llevamos 76, van 59 días, llevamos 76 inspecciones. Una media por día. En el año 2022, 545. En el año 2021, 743. En el año 2020, 575. En el año 2019, 789. Inspecciones que tenemos en puerto. Somos uno de los puertos que más descargas, lógicamente la proporción de inspecciones es mayor. Me imagino que el resto de los puertos tendrán la misma proporción. Pues de esperar. Eso por una parte. Todos sabemos lo que pasa cuando pones a la Guardia Civil delante de un restaurante, pues que lo más seguro que no paren ahí a comer. Vale. Eso por un lado. Y por el otro lado ya temas de consulta. Por un lado, nos sorprendió el otro día, bueno, es lógico que se pida el despacho de la embarcación para saber que está despachado, pero nos sorprendió de que, bueno, le extrañó porque en el despacho estaba embarcado un biólogo, de estos que llevamos obligatoriamente, y hoy en día pues ya sabemos que llevamos el de Plan Nacional de Descartes, el de cetáceos, el de aguas profundas, estamos enrolando continuamente, y claro, que estaba mal ese despacho porque estaba enrolado el biólogo. Se le explicó, bueno, no se le explicó, se le tuvo que mandar un correo diciendo, mira, el despacho va por un tiempo. Y dentro de ese despacho luego lo que se hace son listas de enroles y desenroles. Hay un despacho donde aparece, pero luego hay una lista donde aparece desenrolado. A mí me parece bien que nos pidan el despacho para saber que está despachado. Ahora, que se metan en la tripulación y más en un observador, me pareció ya un poco excesivo. Entiendo que debe ser algo que no tenía mucho conocimiento, que era primeriza, como lo hay. Porque no es normal pedir eso. El despacho sí, ahora ya, lo de si el biólogo está enrolado o no se ha enrolado, pues no sé. Segunda cuestión, inspecciones que llamamos a veces fantasmas, de que te vienen a las lonjas y te piden, dame el pesaje de aquel. Pero luego, curiosamente, tras verificar los datos, no hay inspección. No, también tienen que levantar acta y darnos el correspondiente acta de inspección porque
te lo digo. Luego es que tiene el 100% de aciertos e infracciones. Coño, es que cuando va bien no la levanta. Entonces a lo mejor el porcentaje variaría. Bueno, pero aí podese considerar un control, máis que unha inspección. Un control non ten que un control de capturas e non ten por que ter unha... Digo, que como todos son pode facer, estadísticas o sea, y porcentajes, pues también para que quede si reflejado. vas o... Bueno, tes máis preguntas, espera. No, la última, otro tema, yo más o menos lo tengo claro, ¿no? Yo las instrucciones que les doy es hacer siempre la notificación previa. Se dice de que si traes más de 10 toneladas tienes que hacer la notificación previa, perfecto. Digo, apuntado, es 10.500, hago la notificación previa de más de 10 toneladas. Pero es que yo, un inspector me dijo, claro, vete tú a saber yo, pero por escrito no tienes nada, ¿no? Que si siempre y cuando las capturas no superaran las 10.000 toneladas, las 10.000 kilos, perdón, las 10 toneladas, no tenía por qué hacerlo siempre y cuando, aunque me pasara, entrara dentro del 10%. Imaginemos, 9.500 y traigo al final 10.050. Entro dentro del 10%, en capturas tenía 9.500, no tengo por qué hacer notificación previa, pero luego cuando peso me estoy un poquito. Yo lo tengo claro porque ya me han llegado sanciones. Ese es uno de los problemas que tenemos ahí también. Entonces, bueno, yo creo que sé cuál es lo que tiene que hacer, que es hacer la notificación previa por si acaso. Vale, por esta última, sí, eu si teño 700 caixas ou 630, 15 kilos, eu mandaría previa, por si acaso aparecen, en vez de ir a 15 van a 16. Por lo que sexa, porque ao final esas cousas pasan. A outra pregunta era... A segunda pregunta era... O despacho. Eu falo por min, aí non me vou meter no traballo da... Non sei se era inspectora do mapa ou inspector do mapa. Vale, pois eu falo por min. Eu de normativa de administración marítima, capitanía, etc. non coñezo. Entón, eu comprobo que o despacho está en vigor, pero tampouco... Pero hai outros que son despachos ordinarios ou despachos por tiempo, son cousas que a min se me escapan. Entón, eu comprobo que o despacho está ben e que, pois, para calcular o cupo que hai tantos tripulantes ou non. Despois, enroles e desenroles, eu non personalmente, non falo como agora como o resto dos inspectores, falo por min, eu non sei desa normativa. Eu, ademais, un biólogo a bordo, non do cerco, pero moito do arrastre, do palangre e demais. En ocasións íbamos enrolados, en ocasións non, ocasións como personal axeno a tripulación. Desgraciadamente, no Villa de Pitanxo morreu un biólogo. Pois sempre é mellor que a xente vaya enrolada. Eso é así. Porque xa é jodido, pois e máis se non sabes se iba a bordo ou non iba a bordo, esos momentos son complicados. E a outra era o número de inspeccións. Pois bueno, que vou decir? Nós temos que traballar e xustificar o traballo. Seguramente Ignacio este contento de que haxa tantas inspeccións porque quere decir que os inspectores estamos traballando. É o que vos podo decir a ese respecto. É verdade, moitas veces somos... Bueno, non sei se... En Coruña non sei se tedes moitas descargas de barcos de Reino Unido. Alguna pode haber. Bueno, nas descargas do Reino Unido estamos os 2 ou 3 inspectores do Ministerio, os 2 de fiscal, os guardias civiles de fiscal, os da autoridade, os das polis portuarios, os de sanidade exterior. Alguén me falta por aí. E algún máis. Entón, hai momento que xa nos dicen, non? Por que non? Si baixades a bodega, xa acabamos... Si baixades a mitad a bodega a botar unha man, acabamos a descarga en unha hora. Pois, claro, moitas veces hai un montón de requerimentos burocráticos, administrativos que hai que cumplir. Bueno, con uns mellor e con outros peor, somos personas, que é así. Non hai problema, a ver, vímolo agora, non? A normativa pesqueira é moi farragosa, é moi... Ten un montón de recovecos e ás veces xa entre inspectores que, se digamos somos os técnicos, temos unha interpretación determinada, pois imagínate cun guardia civil que aparte diso ten que aprenderse un montón de outras normativas.
pois aí pode haber desencontros. Vale, gracias, Veña, Mauro. Nada, gracias a vos. Bueno,